Porto do Son volve o próximo lunso ao nivel medio de restriccions. Recupera así a movilidade cos concellos da contorna. E os bares poderán servir novamente no interior a un 30%. Esta mañá parte da veciñanza someteuse a un cribado no hospital comarcal. A situación no Barbanza continúa mellorando cada día. Porto do Son contaose con 15 casos activos, un caso menos con respecto a onte e retorno ao nivel medio de restriccións a partir do próximo lunes situarase no mesmo nivel que os concellos da contorna recuperando a movilidade e tamén podendo abrir o 30% o interior dos locais hostaleiros. Estas novas medidas decretadas polo Comité Clínico esta mesma maña entrarán en vigor a partir do próximo lunes. Todos os concellos da área sanitaria da Coruña salen de, de nivel alto, pasan, polo tanto, a nivel medio, excepto os concellos de Miño, Ponteceso, Sobrado e Arteixo. E no caso da área sanitaria de Pontevedra, tamén todos os concellos salen do nivel de restriccións alto eh, e pasan a medio, excepto os concellos de Cambados, Ponte Caldelas e Vilanova de Arousa, Vilanova de Arousa. No caso de Santiago de Compostela salen eh por todo son e Tordolla que estaban en nivel eh alto e baixan a a nivel medio. E no caso do do da área sanitaria de Lugo tiñamos Guitiriz e Lourenzá que se manteñen nese nivel alto e se incorpora a nivel alto o Concello de Paradela. Este cambio na situación dos concellos eh, será efectivo eh, a partir das 0 horas do Vindeiro Luns. En Porto do Son agardaban con ansia esta boa nova. A verdad que foi un pouquinho duro porque, a ver, ainda non había unha semana que abriron e cerraron outra vez. A ver, limítache moito, non? E a ver se, si, sobre todo pola hostelería, que son os máis afectados, a ver se, si, se si por fin salimos desta. Si, sí, ojalá, porque estamos cansados de estar de pichados, é eh? unha pasada. Veciños e veciñas de Porto do Son participan dende esta mañá nun cribado no Hospital da Barbanza. Estaban convocadas 2.200 persoas de entre 31 a 50 anos, co objetivo de detectar posibles casos asintomáticos a veciñanza considera importante a realización do cribado para localizar posibles casos. Bueno, o cribado está ben que fajan o... as pruebas, porque así estaríamos un pouco máis seguros e máis e eh, miraríamos a ver a xente que está contagiada. Parece-me fenomenal, pois de que é unha cousa boa, penso que debería ser máis, eh, a máis edades, pero ben, unha cousa moi boa. Sim, sí, moi ben, moi ben, debió ser todo o mundo, eh? Sí, porque isto, salimos da casa e se un o ten, e non sabes. Claro. Non está ben facelo, ben de ben deve ser todo mundo. Moi ben, moi ben que hace falta. A ver se si hai menos contagios agora e podemos salir de isto. Tamén descende o número de casos activos en Ribeira, que conta con 21. O resto de concellos da Barbanza en Muros Noia teñen menos de nove casos activos e sen apenas contasios nos últimos sete días. A Dirección Xeral de Saúde Pública da Consellería de Sanidade informou que na última actualización o número de casos activos de coronavirus en Galicia é de 4.168. Hai 89 pacientes en UCI e 311 en unidades de hospitalización. No tocante ás obrigas da hostalería nesta reapertura, a Xunta estende a moratoria para a descarga dos cartéis co límite de capacidade dos locais e do código QR para o rastreso de posibles contagios de COVID-19 co fin de que os hostaleiros poidan adaptarse á nova normativa e a posta en marcha do plan de hostelería segura que permita compatibilizar a actividade no sector coas normas sanitarias. Tendo en conta as novidades que presenta a normativa coa obtención dunhas ferramentas que é necesario descargar da web TurEspazo e a disposición ao público dun código QR novo para boa parte do sector acordouse a prórroga da súa entrada en vigor ata o Benres 12 de marzo. Amplías así a moratoria destas dúas medidas incluídas no Plan da Hostalería Segura en vigor dende o pasado 26 de febreiro. As visitas masivas á página web para a descarga das ferramentas para a obtención do código QR ou para facer consultas provocaron nas últimas horas problemas técnicos que xa están resoltos. Por outra banda, levaronse a cabo actuacións de reforzo no servizo, de tal modo que o uso da plataforma está estabilizado. Ademais das vantaxes que supón para o telas ferramentas exixidas no plan de hostalería segura, tur espazo e a porta de entrada para empresas e profesionais dados de alta no rexistro de empresas e actividades turísticas. De aí a necesidade de senarizar o seu uso.